Bueno, para disgusto meu remataron os 2 kilómetros de baixada técnica por Cortalumes e por monte a través. E agora temos... Canto temos de pista, Toño? Uns 3 kilómetros de pista. Pero bueno, a verdade é que os... Bueno, aquí hai avituallamento, Vou beber, esperad. Estamos yo os pés. Contábamos que desde arriba, desde o alto, pois primeiro temos 1 kilómetro cun Cortalumes, ollo, da metade do Cortalumes hai unha rampa de 150 metros de Cortalumes para arriba que saberes. E despois entramos nun anaco de campo a través. Bah, precioso. Aí, para baixadores natos como a min, impresionante. A mágoa esa, que este ano todavía non... Vedes toda esa loma? Bueno, pois baixábamos todo por aí. O malo é que este ano, pois eso, non se poderon buscar camiños. Entonces, hai este tramo de enlace de pista e claro, aí que chegas, é un tío que ande no asfalto, pois por aquí, todo o que lle gañaches baixando na zona técnica, xa vai o carallo. Entón nada, como vos dicía, agora uns 3 kilómetros con bo firme. Paramos logo porque non hai moito máis que contar. E aparte xa se me escaparon esos cabros outra vez.